Ola, chámome Antón. Este é o meu cole e gústame moito vir. Pero hai días nos que me sinto triste. Hoxe, por exemplo, ninguén me chamou para xogar. Sentinme moi triste. Ola, Antón. Queres xogar connosco? Sí! No cole todos sentimos cousas. Ás veces alegría, outras enfado, medo e ata se sinte soidade. Pero todos e todas podemos facer cousas pequenas que fagan sentir ben a alguén. Así que, con cada xesto bonito que fas cos teus compañeiros e compañeiras, o cole énchese de luz. Ti tamén podes facer que alguén sonría.